O potencial socializador dos medios de comunicación é unha ferramenta indispensable para a transmisión dunha mensaxe de igualdade entre homes e mulleres. O seu poder de influencia, capaz de xerar opinión e valores, non sempre estivo ao alcance das mulleres. Sabedoras desa situación, foron pioneiras como Carmen de Burgos, a primeira xornalista, Emilia Pardo Bazán, escritora e periodista prolífica, Rosalía de Castro, Concepción Arenal, defensora dunha educación universal, ou Sofía Casanova, cronista de guerra, as que permitiron acadar un maior protagonismo profesional da muller nos medios de comunicación. Herdaron o seu legado profesionais como Josefina Carabias, a primeira muller en estudar periodismo e converterse en redactora, Rafaela Hervada, directora de radio en España, ou Carmen Martín Gaite e Ana María Matute, dúas figuras clave das letras do século XX. Líderes de opinión que con tenacidade e paixón aportan ao mundo unha ollada de muller.